señor Torrado. Gracias, presidenta. Gracias, señora secretaria xeral. Ben, este é un problema evidente na realidade que nos corresponde e evidentemente compartimos todos sen dúbida a relevancia do problema e as súas consecuencias, non? Como vostede dixo, e aquí temos falado todos os grupos numerables veces, hai un problema de saúde, hai un problema de fraude en termos do que afecta a situación económica e da competitividade, ademais, daqueles traballadores, daqueles colectivos que desarrollan de maneira natural e legal a súa función, e hai un problema de minoración de recursos. Esos tres eixos son obviamente danados polo problema do furtivismo. Vostede plantexou como unha cuestión vital, unha serie de términos que evidencian un aparente interese real polo problema. E neso vamos a coincidir todos. A cuestión está, discrepamos en certa maneira das posicións que se toman e se cadra da avaliación que se fai do traballo feito. Dende a nosa posición hai, digamos, 4 áreas nas que creemos que se poden facer ou aportar algunhas melloras, facendo un análise do noso punto de vista máis realista do escenario. Ten que ver cos recursos, cos medios, ten que ver coas cuestións administrativas, ten que ver especificamente coas sancións e tamén con un aspecto máis pedagóxico, educativo sobre o sistema. En canto ás cuestións administrativas, plantexámonos, e algunhas das cuestións que eu vou facer valoracións, creemos que serían oportunas ter un debate real sobre a situación e poder falalo con naturalidade e incluso acordar algunhas cuestións entre todos que puderan resolver ou contribuir a minorar o problema e a facer desto un obxectivo común. Creemos que este é un tema no que facer un traballo común sería bastante útil, pero o común é común a todos, non é unha cuestión monolítica a que outros se teñan que sumar. Dende o punto de vista administrativo, existen moitos grupos, vostede trasladou a moitas xuntanzas, moitos colectivos, moitas administracións. O que nos plantexamos é se non é difícil de coordinar a aportación de tantos grupos distintos e de tantas administracións distintas que teñen as funcións certamente dispersas. Este é un sector no que as funcións están certamente dispersas e, polo tanto, a coordinación é evidentemente imprescindible, pero moitas veces non funciona de todo e os propios responsables das administracións e os responsables da seguridade específica láianse da dificultade ás veces de encontrar quen executa determinada función e, por lo tanto, ás veces non é cuestión de querer abarcar tanto e de sumar a moitos nomes a unha xuntanza, sino de ter verdadeiramente identificadas as funcións e poder ter claro quen executa cada unha delas. E, en outro sentido, as cuestións administrativas, a aplicación das medidas contenidas no Código Penal, entre unhas cousas e outras acaban sendo moi difícil. Por unhas cuestións ou por outras, a aplicación non é ou non está sendo, dende logo, a que inicialmente se aventuraba e, dende logo, non está sendo todo efectiva que se pretendía ser. No que toca aos medios e aos recursos, creemos que isto é un elemento esencial, probablemente, dende o noso punto de vista, o máis importante deste traballo de loita contra o furtivismo. Unha deficiente análise da realidade leva a non detectar correctamente as necesidades e non detectar correctamente as necesidades leva a non poñer os recursos correctos. As necesidades hoxe aínda están moi por diante dos recursos que están poñendo. Hai unha serie de problemas asociados a recursos materiais, a disponibilidade de vehículos, a disponibilidade de medios de utilización para os axentes e para as persoas que traballan en seguridade e incluso cabería replantearse se non é falaz a aposta real polo control da vixiancia cando hai moitas ocasións en que as axudas que se destinan ás cofradías para a vixiancia están chegando tarde, mal e dificultan ás cofradías poder exercer esas labores porque estas son entidades evidentemente con un nivel de financiación moi distinto, moito máis baixo que a propia administración autonómica e con outro tipo de funcionamento e, por lo tanto, non poden dispoñer de líquido para afrontar eses pagos e teñen que retraelo de outras cuestións que afectan directamente aos traballadores, mentras que a administración podría ser máis efectiva se asumise. E, ademais, cabe, e plantexamos a reflexión, cabe plantexarse se é o máis correcto afrontar este problema desentendéndose da labor directa e deixando que as cofradías sexan as que teñan
que utilizar esas axudas para contratar unha vixiancia para as que, como decimos, moitas veces son escasas, ou a maior parte das veces son escasas, e ademais moitas veces chegan tarde. Se cadra, a vixiancia do furtivismo non ten que estar en mans que non sexan directamente as da administración, que non decimos que sexa o modelo único, pero é unha posibilidade que habería que estudiar, ser capaz de entender quen debe de exercer esa labor para evitar as dependencias ou para fortalecer a independencia dos vixiantes. Con respecto ás sancións, os medios que son utilizados polas persoas que cometen estes delitos moitas veces nin sequera están ao seu nome, aínda que algúns se lles retiran, pero moitas veces non están autorizados ao seu nome. Nós creemos que hai que ser especialmente duro. Hai moitos medios que non están a nome, incluso vehículos, ben sexa coches, ben sexa barcos ou embarcacións ás veces que se utilizan para isto, que non están a nome, e ademais o truco fiscal de non ter nada en propiedade do que se vai utilizar. Nós creemos que se pode ser máis exigente con isto. A disponibilidade habitual, o uso habitual de medios, aínda que non sexan propiedade, podría ser evaluable para que se lle pudieran retirar igualmente. Cabe salvar este problema, pero hai que ter certa valentía de plantexalo. E é certo que, aínda que moitos deles, vostede sinalou, se declaren insolventes, hai moitas medidas que non teñen que ser únicamente materiais, como pode ser a aportación ou a obrigación de traballos para a comunidade en outro sentido, cuestións que teñen que ver coa capacidade de penalizar a actividade, porque se ao final deixamos espazos, valeiros ou grietas no sistema, pois as persoas son capaces de encontralas. E en moitas ocasións isto se produce por unha cuestión de necesidade e, por lo tanto, debemos de ensinar que temos que ter recursos para frear estes problemas. E, por último, decimos na cuestión da pedagogía. Vostede citou a campaña Non piques, non peques. Lembrolle que esa campaña recomendaba consumir algunhas especies cando estaban en veda. É bastante complicado que unha campaña que recomenda consumir especies cando están en veda poida loitar contra o furtivismo. É complicado. Eu sei que ás veces as tecnoloxías de información son difíciles, a actualización son difíciles, pero xa foi motivo de debate nesta comisión que algunhas especies estaban recomendadas especialmente o seu consumo en épocas nas que están en veda. Entón, se estamos dicindo, pensando en visitantes que temos que veñen a Galicia e que disfrutan da nosa gastronomía e que lle estamos recomendando consumir especies cando están en veda, pois é un problema que lles estemos ensinando que non as poden consumir en veda porque entón probablemente veñan de maneira ilegal. É un pouco contradictorio, non? En todo caso, ademais de correxir eses erros, porque as cousas non só hai que decir que se fan, senón que hai que facelas, é moi importante as campañas, vostede falou de moitas campañas de concienciación que están ben, nunca van a estar de menos, están ben, dende logo do noso grupo aplaudimos todas as que se poidan facer, pero que tamén non levan o truco de que sean financiadas e desenvolvidas polos concellos, que moitas veces a administración autonómica, especialmente nos últimos anos, ten a tendencia a decir que fai moitas cousas, pero únicamente diseña as cousas e logo obriga os concellos a desenvolvelas. E os concellos pois empezan a estar un pouco fartos de que a administración autonómica lle sobrecarga de funcións prácticamente nunca asociadas a ningún orzamento e lles obliga e máis os faga responsables. Esta consellería especialmente ten a tendencia a diseñar moitas ideas para que as apliquen os demais e iso é un pouco falaz. En todo caso, o que nos plantexamos é esta serie de medidas que, como decimos, algunhas delas poden ser evaluables entre todos. Nos non estamos pechados en algunhas delas a unha posición monolítica, pero sí creemos que son importantes a reflexionar porque, ademais de decir que se fan algunhas cousas, é importante facelas e é moi importante plantexalo entre todos porque este é un problema que sobrepasa a un partido político ou a unha administración concreta e é un problema que temos. E, por último, facer unha reflexión particularmente sobre esta discrepancia que temos habitualmente da maneira distinta de ver algunhas realidades. Utilizando os propios datos que deu vostede falaba do aumento de decomisos incluso 2017 con respecto a 2016. Isto ten dúas lecturas e eu creo que debemos ser honestos a hora de facer as dúas lecturas, non unha sola. Unha delas que vostede plantexou, e nós estamos de acordo con ela, é que hai máis eficiencia a hora de decomisar e de actuar. Vai rematando, por favor. E é certo, é unha boa lectura. Hai unha segunda, e é que a realidade sigue aí, e moitas veces é moito máis ampla do que din os datos. Porque se nos tiramos os datos de 2016, creeríamos que estábamos decomisando todo. E os do 2017, ese incremento que vostede mencionou,
non é froito dun ano, é froito de que pode ser que no ano seguinte se fora máis eficiente, pero a realidade é que estaba aí. E, por lo tanto, nós creemos que hai moitas maneiras de ver a realidade e aventuramos unha necesidade de contemplalas todas, para non facer únicamente unha posición propagandística. Moitas gracias. Gracias, señor Torra.